Un agasallo que non falta nestas datas en moitos fogares é o roscón de Reis. O bolo é o doce estrela coa chegada dos Reis Magos. As pastelerías traballan durante días para poder cubrir toda a demanda deste produto. Cada establecemento pode chegar a elaborar máis de 400 roscóns. Aparte de los regalos de Reyes, siempre está el roscón en la mesa. No puede faltar tanto para la noche de Reyes como para el desayuno del día 6. Os roscóns elabóranse principalmente con fariña, ovos, manteiga, azucre, ron, sal, laranxa e limón. A súa confección artesanal permite obter un doce moi saboroso. Nuestros roscones son elaborados, llevan un proceso de fermentación, de amasado, después se dejaban unas horas levedando y nada, el último toque de horno y para casa. A clave do éxito deste doce está na súa elaboración con ingredientes de primeira calidade. Hombre, el secreto está en la masa, eso lo dicen, pero bueno, todo buena harina, buenas naranjas, buen producto, es la base de todos los roscones. No caso da pastelería Yoli, dispoñen de catro tamaños diferentes de roscóns elaborados de diversas maneiras. Tenemos en tamaños, tenemos desde medio kilo hasta 2 kilos por encargo. Pasamos por el kilo, kilo y medio, y después rellenos tenemos de nata, de crema, de trufa, nata y fresas, o hay gente que lo puede encargar de nata y de crema, mitad de nata, mitad de crema, ya por encargo de todo lo que quieran. O roscón é o gran protagonista destas datas, pero os clientes tamén demandan outros tipos de doces. El roscón es el rey de la casa. Después también tenemos las larpeiras y después los pasteles o las tartas. Siempre alguien quiere poner un poquito más dulce en la mesa. As pastelerías estarán abertas durante todo o día de mañá para aqueles interesados en degustar o seu roscón de Reis. Os que queiran probar un roscón elaborado con outros ingredientes deberán encargalo con anterioridade.